Nusca Chousa, que tal, como estás? Moi boas tardes. Hola, que tal? Moi boa tarde, estou genial. Teníamos ganas de conversar contigo e de dar resposta aí ás 1001 consultas que nos foron chegando estes días. Tarde en vir a semana, Sí. Eu penso que é máis ben non porque tarde en chegar eu, sino porque sabedes que veño a anunciar o fin de semana. Efectivamente, chega Nusca pola porta e mañá mañá se venres. Sí. É cuestión de horas. Pois veña, imos dar saída e satisfacción aos ointes da tarde. Iago, que temos moita pregunta e moita fotografía que analizar aí. Moito ferro de pasar, Sí. moito que se achar, máis ben. Moito que se Por achar. aquí, por aquí. Veño ca lajuña afilada. Vale. Veña. Por aquí dinos Ana, por fin conseguín o peramelón. Estou moi contenta, Nusca. Son unha gran fan túa, noraboa polo programa. A pregunta é, xa pensaba que non había pregunta, como saber cando está a froita para comer? É complicado de que madure, sobre todo se non está en un sitio que lle dea bastante o sol e que as follas de diante dos gomos novos tapen a froita, o sea que necesita como sol directo para fijar máis ben os azúcares, porque así xa poderíamos comer, pero vai nos a saber máis a pepino. O sea, poderíamos comer en ensalada, como pepino, pero se queremos que estea dulciña e que nos sepa a melón, a fruta, o aspecto ten que ser amarillo anaranjado, totalmente casi naranja, e unhas vetas que atravesan de arriba a baixo color violeta, e canto máis oscura sea a franja violeta, e canto máis anaranjada sea a piel total, máis dulce vai a estar. Pero que sepa que tamén a pode comer en verde como sabor a pepino en ensaladas, cruda totalmente, así que alégrome moito de que a xente estea contenta con isto. Que maravilla. A mí, por exemplo, a froita gostame máis ben verdiña. Sí. Así que faga un pouco crunch. O que pasa é que esta ten unha característica que cambia totalmente de sabor, De verde sabe a pepino, igual, E de de doce? madura sabe como un melón que non está demasiado dulce, nunca chega a ter tanto azúcar como un melón dulcísimo. Ou seja, as Pero virtudes do peramelón. tal cual, o sea, o que lle puso o nombre tampouco se esforzou moito, o que sabe, se está verde sabe a pepino e se está maduro sabe a melón, pois chamolle pepino melón. Mira. Máis cosiñas, ya. Va. Por aquí dinos boa tarde, Nusca, encantan os teus vídeos e poño en práctica moitos dos teus consellos. Pero teño unha dúbida, seguro que me vas a aclarar. Este ano, seguindo os teus consellos, plantei boniatos. As plantas están preciosas, moi longas e verdes. Cando sei que teño que recollelas? O boniato en Galicia é unha cousa que é como diferente a... Eu antes de conocer o boniato miraba un montón de vídeos de xente que está acostumbrada a plantalos, non máis ben de Sudamérica e así, que están, bueno, saben moitísimo. E ali, fíjanse, cando as lianas empezan a estar amarillas. Pero aquí eso non existe, porque aquí temos un clima que fai que a liana, si toca en algún cachiño do chan, o que fai é enraizar en cada axila de cada folla, como toquen un pouquiño de terra, volve a enraizar. E iso fai que a liana sempre estea verde, sempre estea fermosa, co cal non nos podemos fijar por aí. Pero temos unha maneira de sabelo. O boniato é un tipo de cultivo que pode estar ben entre 5 e 6 meses para ter os boniatos aformados e bonitos, co cal, polo tempo xa nos podemos fiar. E despois, se plantamos en primavera, sabemos que en outoño que o temos que recoller. O das lianas que empezan a estar amarilliñas non nos vale, así que podemos ir a escarbar, buscar o boniato e colleitalo incluso sin levantar toda a planta de repente, sabes? Porque se conserva tamén ben na terra aínda un par de meses máis. Así que, cando teña gana de comer un boniato, que vai a desenterralo e que empece a comelos xa. Por aquí, Pili Novo fainos preguntas tamén relacionadas coa pera melón. E dinos, hai que podar a planta da pera melón? E de ser así, cando habería que facelo? Eu vou arrancar e metela no invernadoiro porque na miña zona caen moitas xeadas. A súa zona é a terra xa. Claro que fai moito frío, agora xa van a empezar con nevadas, pero mira, primeiro, se hai que podala, é un arbusto, é un tipo arbusto, é tan duro que podes podar cando queiras, porque eu teño varios na miña horta, e ao principio tiña coidado de podalos no seu tempo, tal. Agora, cando me estorban podo, sigue avante, quero dicir, é unha planta fuertísima, non lle vas a facer daño ningún. Agora, di que a vai a arrancar porque na terra xa, evidentemente, fai moito frío, pero non é tampouco necesario. O que lle vou a aconsellar é que lle quite uns cachos de vara, de esqueje, quero dicir que sean semileñosos, e que os plante en macetas e que os leve para o invernadero, é verdad, non? Para protegelos, para asegurarse de que vai a ter continuidade a planta para a primavera. Pero eu non arrancaría a planta da terra, miro que che dixo, deixa ali a quedar ali. O que pasa é que sí, claro, terra xa, moito frío, moitas heladas,
E o que teria que facer é poñerlle un pequeno parapete e poñerlle unha malla de protección de heladas que as hai a vender, ou sea, unha malla térmica de cultivo, que ademais son moi económicas. E pode a reutilizar durante moitos anos, así que deixa a planta en donde está, cúbrea un pouco cunha malla hasta a primavera e sacalle esquejes para poñer no invernadero, para que se asegure de que a planta vai a ter continuidade e así na primavera só os pode sacar para fora. Pois aí queda para Pili Aí Novosa queda. esas respostas. Imos coa seguinte que nos Vamos di. alá. No directo do domingo, claro, esta mensaxe está un pouquiño xa atrasada desas que nos foron quedando. Sí. No directo do domingo pedíchesme as fotos. Son estas tres plantas de pea melón, mira, todas Sí. todas relacionadas co mesmo tema. Enfermaron dun pulgón verde e quedaron así. Sí. Solamente salvei unha. A que se salvou do becho verde tivena na horta e as outras dúas na terraza da casa. Sí. Entón, claro, mira, é normal que todo o mundo agora pregunte porque, claro, fui moi insistente dicindo comprade a planta porque mola moito o fruto, dá moito fruto, non ten casi enfermedades. Valde facer embaixadora oficial de da pera melón? Ou eso, ou despois ao final, eu que sei, imagínate que a poña no catálogo como invasivo algo así que non é, pero que a poña, é culpable vos e eu. Bueno, vamos alá. Cando unha planta o que fai é que os pulgóns a comen, non é unha enfermedade, o que é unha plaga. Unha enfermedade sería pois un hongo, unha viriosis, algo así que daña a planta. Pero realmente cando está comesta por un pulgón ou por un bicho verde, un gusano ou así, ou unha lesma ou caracoles ou así, non é unha planta enferma, é unha planta que quedou sin follas, pero estou segurísima que lle volva a rebrotar. Ten que seguir coidando, pero esta planta, como dixo, que é tan fuerte, o que vai a facer é rebrotar e volver a sacar follas novas en canto lle veño bo tempo, o sea que non, eu dixolle que non as tire, mira, ten a outra fermosísima e se te fijas os frutos xa teñen as rayas violetas das que falo, estes a casi estaban maduros no momento en que os madou, eu espero que xa os tivese probado e que lle gustaran. Claro. Que maravilla. Pois así. Que ben que a xente interactúe, verdade? Sí, é que estou encantada e maravillada. Mandando fotos, sí. Comentando como lleva Sí, e máis, as fotos axúdanme moitísimo. Consellos, sí. Que gozada, que sí, ben. é maravilloso. Máis cousiñas por aí, non? Sí, a seguinte consulta creo que nos que está desexando contestala. Aí, É a ver. unha consulta de Nieves de Vigo que quere saber se hai plataneiro macho e plataneiro femia. Eu teño hai 4 anos, e os plátanos que comemos son de Canarias. Dos supermercados que están de oferta ou non. Sí, claro, ou non. Porque hubo unha época aí atrás que estaba o plátano prohibitivo. Pois, non sei porque Iago di que este en especial quero contestar. Eu quero contestar todas. Sí, pero que antes de comezar estábamos falando. Sí. Mira, o plátano non existe plátano macho nin plátano femia. É unha planta partenocárpica. Isto significa que non necesita que os seus frutos teñan semente para que o fruto se reproduza, non? E diredes vos, pois agora mesmo non callo que fruta hai que non teña semente e que se reproduce igual. Pois, por exemplo, a plátano, piña, o coco non ten semente, é unha fruta, non? Bueno, despois hai tamén frutas que teñen partenocarpia, pero que son inducidas, o sea que as fan expresamente a adrede como forzando ao fruto a que non teña sementes, como é o caso das uvas sin semillas que compramos agora por no fin de ano para non atragantarnos, pero iso é feito como inducido, non? Que non ten mal ningún tamén, pero tal. O que vamos co do plátano. Recordemos que o plátano é tropical, que non é daqui. Se non lle dá froito, posiblemente sesa porque non está nun sitio moi axeitado ou hai moito frío, no inverno sufre demasiado ou cando hai vento nordés rompelle moito as follas e sufre moito, e se a planta está como máis sufrida non é capaz de reproducir fruto, por eso se dan moi ben donde se dan, e non aquí, claro, hai un clima que é posible que dean aquí fruta, sí, porque é partenocárpica, o sea, non necesita nin de macho nin de femia para xa ela mesma fai os frutos sin necesidade nin de polinización siquera, non? Entón, pois, ou paciencia ou que lle poña algún parapete para protexela no inverno do frío das heladas e dos ventos nordés, sobre todo. O paso que imos co cambio climático acabaremos tendo plátanos. Acabaremos tendo plátanos aquí, plátanos de Galicia. Sería fantástico.
Por aquí coméntanos Maite da comarca de Bergantiños que lle naceu este froito que non sabe o que é nin cando se colleita. A intención nese sitio foi de plantar lufa. A ver se Nusca pode... Tes aquí as fotiños que nos achega, a ver se sabes o que é e por que saiu iso. A ver, é un tipo de curcubitácea, ou sea, da mesma familia que as calabazas, que as sandías, que as lufas, que o melón. Que pasa? Que este tipo de plantas teñen unha... Este sí que necesita polinización, necesita flor macho e flor femia. Esta sí. Sabes que pasa? Que teñen unha polinización cruzada moi fácil. O sea, non lle costa nada polinizarse co veciño do lado. E ás veces plantamos unha e resulta que se cruza en polen ou porque atrae un insecto, un paxaro, ou unha mariposa ou simplemente polo vento ou así, e crúzase e non nace exactamente a forma que nós plantamos. Temos que ter paciencia con eso porque ou lle dicimos ao veciño que non plante nada deso ou protegemos as nosas flores serrándoas e poñéndolles unha bolsa. Sí, isto fais así, pónselle unha bolsa ou de papel ou especial para que non entre o polen e asegurámonos que a polinización que facemos nós manual é da propia planta, porque senón isto sí que pode pasar. Que vamos a encontrarnos aquí? Ten unha calabaza fermosísima, a saber que clase é que nin idea, porque posiblemente houbera unha polinización cruzada, pero é comestible. Supoño que será a pregunta dela porque sería a que eu faría. Pode ser que sí e pode ser que non, pero a maneira de comprobalo é moi fácil. Ti, cando estea madura, porque aquí ten un aspecto de estar verde oscura, cando cambia de coloriño e sea un pouquiño máis verde clariño ou amarillo, ou cambia a naranxa, ou a planta xa non poda máis e a teñas que recoller, ti córtala e próbala na punta da lengua. Si ten demasiada astringencia e che fai como unha sensación de sequedad na boca, iso é porque ten moita curcubitina. E iso pode ser polo cruce que che falín antes e que non sexa comestible, nin para nos nin para os animales. Pode ir para a composteira sin problema, non é venenosa. Solo que, se comes moita, pode che dar un bo dolor de barriga, pero vai ser imposible, porque xa a mesma calabaza che di non son comestible, porque non eres capaz de trajala, porque ten demasiado amargor e sequedade, deixa a boca como un estropajo. Si eso non pasa, podela comer con total tranquilidad, segurísimo. Nada máis. Pois que vemos. Se palabras. Sí. Nunha resposta xa aprendimos que a polinización se pode mecanizar, cruzar, que o podes manipular ti mesma, podes facer como que crear o teu propio cruce de calabazas e facer unha calabaza ti mesma se corres estas precaucións que che dixo. Ti podes facer o teu propio cruce ca túa calabaza, cúbrela despois para que non haga máis cruces e inventase unha calabaza. Nos que imagínate como unha científica tola na túa horta, creando... Mira, que non chego a tempo, pero a miña vocación sería sacarme a carreira de biología. Bueno, casi todo que acabe en GIO, biología, astrología, geología... Pois a tempo está... Sí, só me fan falta tempo e cartos. Bueno. Que é o que fai falta para ir a estudiar. Pero hai non de sacar a indexía con 90 anos, Fenomenal. Sí. Pois, mentras agardamos o que si podes facer e seguirlle contestando aos ointes, porque xa tes moito... No, digo porque xa tes coñecemento da abondo, e máis que imos adquirindo contigo. Por aquí dignos, se metei por primeira vez lentellas este ano. Sí. As plantas teños preciosas e cheas de flor, pero sen apenas cornellas. Xa sei, Isto estou buscando, así que forma parte de base. Sí. Porque as botei moi tarde. Aínda poden dar lentellas ou xa co frío vai morrer a planta. Hai que cortalas ou facerlle algo para que o ano que ven volvan sair. Mira, as lentellas, ela chamalle lentellas, bueno, poden chamar lentellas, freixós, fabas, son fabas. Non sendo a faba dos 7 anos que teño eu, que é a Rudner Scarlet Johansson. Chamas así en inglés, o sea, que é unha lentella escarlata que ten a capacidade de sobrevivir ano tras ano, tras ano, tras ano, tras ano. As outras son anuales, o sea, acábase o ciclo, ven o frío e acábase. Por que non tuvo cornellas? Cornellas son, pois, as vainas, digamos, non? Por que non tuvo tantas cornellas? Porque estou casi segura de que foi por falta de agua ou un exceso de nitrógeno. Se tiña demasiadas follas e non tiña cornellas, como ela lle chama, eu chamolle, agora se non me acordo, depois eu lo dixo, se ten demasiadas follas e poucas, cornellas, o que había era un exceso de nitrógeno, pero se
ten follas normales e falta de cornellas, o que tuvo foi unha falta de agua cando se estaba criando, porque están cargadas de flor, perfecto, van a ser frutos, sí, pero en tan pronto como empecen a crecer, non lle pode faltar agua, hai que acordar sempre de regalas. Para o ano non lle pode facer nada máis que guardar as sementes se quere conservalas e volvelas a plantar, porque se non é da que eu vos digo que se mantén ano tras ano, ten que plantar anualmente. Nos unha cousa, Sí. para aclarar ben isto. Veña. Claro, ti falas de nentellas. Lentella, con N. Pero non é o mesmo que lentellas. Non. Claro, entón foi aquí unha equivocación miña. No, porque sí. a oito dicíanos nentellas. Lentella, claro. Claro. E ti dixestes, puso lentellas e engañouse. No, pero pensaba que o mellor era outra forma, claro, pero non teñen nada mira, que ver. Pero vou explicar, mira, as lentejas con L, lentejas son as Sí. que todos conocemos, as que son pequeniñas, redondas, negras, As que que se comemos no fan... inverno, sí. Sí, Si queres comas, as de no. cuchara, esa. As do ferro, As ¿no? lentejas, despois, na miña zona, pero como característica dialectal da miña Vale. zona costeira, chamámoslle nentellas con N ao tipo de fabas que son para facer no caldo. Esas son as nentellas na miña zona, porque pois as outras chamámoslle as fabas de facer a fabada. Claro. Non é a mesma, o sea, nós temos tanta variedade. Despois hai outra que se chama nentella cuca, nentella parda, nentella negra, nentella a Buenos Aires. Hai miles de nentellas e nós poñemos nombre a todo. É como os esquimales que lle poñen nombre aos distintos blancos, a tonalidade. Pois nós as nentellas. Entonces, a nentella para nós é un tipo de fava blanca, pequena, que normalmente se usa para facer o caldo. Entón está aí o aquel. Pois disculpas ao ointe polo malentendido, No, pero no. a resposta estaba ben. Pero está ben, sí, Pois perfecta. Aquí a Nusca xa nos Xa entende, teño temos controlado, xa comunicación. teño así. aquí a Iago controlado de todo. Por aquí outra consulta que nos din, fago esta unha pregunta, como podería conseguir semente de cogombro de árbore e a que... Ui, esperas. Cogombro. É que claro, esta mensaxe vennos dende Lorca, dende Murcia. Madre mía. a ver, como podería conseguir semente de cogombro de árbore? E a que lle sigo xa que lle sigo a vostede no Facebook, ou seja, a Nusca, e viu que ti tes ese cogombro na túa horta. Ahora tradúcime que é cogombro. E o pepino. en castelán. Ai, iso está sendo unha sección maravillosa. Cogombro de árbol, pois queres saber que non sei a que se me refiero, o sea, pepino de árbol, pepino dulce. Será o pepino melón? Queres saber que é o pepino melón? Ai, Pois nos catas moito perigo, vas por aí metendo cosas na cabeza a xente. Sí, pero estou segurísima que, claro, por semente non yo recomendo, aínda que a pode encontrar a través de internet, porque sei que as hai, pero que sepa que hai xente que me dixo, non, Nusca, eu collín as sementes a través de internet e non tuve problema e teño xa as plantiñas. De feito, creo que nos escribira aquí á radio unha muller para dicírnolo. E alegroume infinito, porque eu pedín as sementes varias veces e nunca fun capaz a logralas, polo que fose, ou ao mellor non estaban ben as sementes, e ao final acabín comprando a planta. Estou segura que me fala do pepino melón, pepino de árbol, bueno, é de arbusto, máis ben, non é unha curcubitácea como os pepinos normales. Como pode conseguir a semente? A través de internet, con poñer en calquera buscador destes de compra a través de internet pepino melón ou pepino dulce, tamén o vai a encontrar. Facilísimo. Pero bueno, eu tamén xa lle dixo que se fora un sitio de confianza onde suele ir a comprar a unha tienda agraria onde venden piensos e plantas e así, e lle di, quero esta planta, a ver se me consigues nos viveiros, aina, porque estou mecendo cubisa por toda España, e malo será que non a consiga, porque... Cando fagan a festa do pepino melón, do peramelón. Sí, escolta, é verdad, hai que, isto é para a xente que das asociacións e así, temos festas de todo tipo, hai que empezar a pensar que temos que poñer en Galicia a festa do pepino melón. Primeira edición da festa da Exaltación do pepino melón. E eu vou de madriña. Veña. Home, como que había de esperar. De pregoeira de madriña da festa. Claro. Sí que nos queda pendente que esta persoa pregúntanos se o peramelón se podría dar en Lorca, Murcia. Sí, perfectamente. Buah, vaise a dar mellor que aquí en Galicia, porque, como dixo, co frío sufre moito, o sea, en Murcia vai a estar genial, solo que cando empecen a vir ao mellor os tempos fríos, haina que cubrir un pouquiño con unha malla destas térmicas anti-heladas, non? Pero vaise a dar genial, estou segurísima. Unha máis, Iago. Unha máis que está de curtiña, creo. Sí, creo. Quería, por aquí, hola, boas a todos. Quería plantar unha mandioca.
Crees, Nuska, que aquí se dará ben ese é o caso? Podería plantar unha da compra? Mira, no, ni un caso, entendín perfectamente. Mira, as yucas que son da compra, se vos dades contra, traen como unha cera por fora. Veñen preparadas para non jomar e para non secar. Traen como unha cera. E depois a piel, o sea, que pasalle unha cousa como o boniato, é complicadísimo que che vai arriba un boniato que che saque esquejes da compra, a non ser que sea bio, que entón, posiblemente sí. Dámonos conta de que a mandioca, o sea, a yuca, é de zonas tropicales e subtropicales. É un tipo de cultivo que, aparte de que necesita temperaturas casi de verán daqui, o sea, entre 20 e 30 grados, é un tipo de cultivo que necesita entre 8 e 12 meses para estar ben, para ter uns tubérculos de xeito. Aquí non temos nin 8 meses seguidos de bo tempo, nin 12 tampouco. O que si se lle podería dar é de maneira ornamental, porque ten unha flor, é unha planta bonita e todo. Pero como para que lle dea tubérculos bonitos como os que compramos, que as yucas suelen ter un tamaño de 20 centímetros ou así, aquí non vamos a ter tanta suerte. A non ser que foren un clima controlado, con un invernadero, con climatizadores, sabes? Pero aquí así a intemperie, porque si lo veo moi complicado. Bueno, pois a semana que ven volvemos contar contigo, Nuska. Pois sí, claro, eu encantadísima. Consultas van chegando por aí, iremos dando saída tamén as que temos aínda pendentes, que a xente teña un pouquiño de paciencia, que hai máis días que romarías, por lo tanto, tempo haberán de ir respondendo aquí no programa a tarde, sí, en claro. este espazo o que chamamos a Horta de Nuska. A Horta de Nuska. Veña, Nuska, moitísimas gracias. Veña, moitísimas gracias, genial. Boa tarde. Estamos chegando ás 6:30 e agora